¿Qué tal? Bo día a todos. Gracias por estar neste webinar. Nada, quería presentarme, son Ángeles, formo parte da Oficina Económica de Galicia. Formamos un equipo moi grande, donde a sede está en Santiago de Compostela, e o noso objetivo máis importante é dar acollida a todas as empresas galegas e non galegas que quedan radicadas en Galicia, para axudarlas, asesorarlas, informarlas e darle todo tipo de apoios. A través tamén de 90 máis de 90 profesionais que nos axudan en diversos sectores, como son industria, en ámbitos diferentes, como industria, competitividade, innovación. Estamos aquí para o que deseéis. Bueno, os deixo o noso teléfono e o noso correo electrónico para cando querades. Estamos a vosa disposición. O teléfono é 901 e en a página de Oficina Económica Galicia, @xunta.gal. Moitas gracias, estamos en contacto para o que querades. Un saúdo. Dou paso ahora mesmo á miña compañeira Fanny, que os va a falar experta sobre o tema que vamos a falar hoxe. Ola, pois bo día a todas as persoas asistentes. Eu, son Fanny Suárez, que son a subdirectora de investimentos e startups dentro da área de competitividade do IGAPE. No noso departamento levamos a xestión de diferentes axudas. Hoxe vou vos falar das axudas ao investimento. Hai neste momento dúas axudas convocadas, que son as axudas para a atracción de empresas a Galicia e as axudas para investimentos. Teñen unhas características en común e despois teñen outras diferencias. Entón, primeiro vou vos falar das características en común. Supoño que todos o sabedes xa, pero se trata de subvencións a fondo perdido. Eso que quere dicir? Que son subvencións na que a cantidade económica que se concede de axuda págase ao final do proxecto. É dicir, a empresa ten que executar todo o investimento aprobado cos seus propios medios de financiamento e, unha vez xustificada a execución do proxecto, cóbrase o importe da axuda concedida. Non hai anticipos, nin hai pagamentos a conta. É dicir, é un montante total que se paga ao final. Son axudas en concorrencia non competitiva. Eso quere dicir que, a medida que se van presentando as solicitudes e os expedientes están completos e están informados favorablemente para a concesión da axuda, vaise concedendo ata que se esgote o orzamento, se se dá o caso. Eso en cuanto á mecánica das axudas. Que máis características teñen en común? Que son axudas ao investimento de PEMEs, de pequenas e medianas empresas. Por lo tanto, exclúese a subvención a grandes empresas. Non me vou estender nos detalles de que se considera PEME ou non, porque primeiro entendo que todos o sabedes e senón está explicado nas bases na medida que se refire ao anexo do Reglamento Xeral de Exención por Categorías 651/2014, que é un regulamento da Unión Europea que permite que os Estados membros concedan axudas dentro deses límites establecidos nese decreto. Polo tanto, estas axudas, non solamente por eso, sino porque están tamén cofinanciadas por FEDER, a parte da regulamentación das propias bases da convocatoria, como norma supletoria, hai que ter en conta o establecido neste regulamento que vos dixen, o 651/2014, o regulamento de disposicións comúns para os fondos europeos, dese non recordo cal é o número, pero da igual, porque nun artigo, creo que o último ou penúltimo das bases da convocatoria, ben relacionada toda a normativa que é de aplicación. E tamén a orden do Ministerio de Facenda que establece a subvencionabilidade dos gastos de FEDER. Porque moitas veces hai dúbidas ou non se entende porque hai unha determinada disposición nas bases que moitas veces se explica acudindo a esta regulamentación comunitaria que é normativa de obligado cumprimento e aplicación para nós tamén. Son axudas a investimentos para PEMEs. A intensidade da axuda
do 25% para as que teñan categoría de medianas empresas e do 35% para as que sexan pequenas empresas. Como xa sabedes, pero non está de máis reiterado de cando en vez, hai que ter en conta todas as empresas que están asociadas ou vinculadas á solicitante para calcular os umbrais de PEME en canto a efectivos e volume de negocio e as cifras financeiras. Bueno, o do 25% e 35% para medianas e pequenas é con carácter xeral para todas as actividades agás as actividades que están relacionadas co transporte e co sector do aceiro e siderurxia. Porque esas poden ser subvencionables, pero con unha limitación, que é o 10% máximo para medianas empresas e 20% para as pequenas. Senón, con carácter xeral, o 25 ou 35. En principio, está aberto a case todas as actividades económicas empresariais, excepto exclusión total de producción agrícola primaria, é dicir, a transformación de produtos agrícolas sí é subvencionable, pero a producción, cando se fala de agrícola, enténdese comprendido tamén a gandeiría. O que si hai exclusión total no sector da pesca e da acuicultura. É dicir, aí nin extracción, nin produción, nin transformación, nin comercialización de produtos de pesca e acuicultura son subvencionables. Despois, hai unha serie de exclusións tamén que veñen establecidas nas propias bases da convocatoria que teñen a súa causa nesta regulamentación comunitaria que vos dixen antes, que a produción, a produción e distribución de enerxía eléctrica, a construción de... Estou falando de memoria, non teño diante as bases, pero, bueno, en calquera caso, eso é fácil de ver porque está aí un dos primeiros artigos, creo que o 5, me parece, das bases reguladoras. Entón, bueno, casi mellor de falar de memoria, remito vos a que miredes o artigo e creo que con isto vai ser suficiente. Bueno, así con carácter xeral, esas cousas son comunes para ambas as dúas axudas. Agora, en particular, as axudas para a atracción de empresas e para proxectos de investimento de importe superior a 800.000 euros hasta un máximo de 10 millóns de euros. Os investimentos ten que ser en activos fixos, que poden ser inmuebles, sexan construccións ou adquisición de naves e rehabilitación, bueno, naves de locales, instalacións, e a súa reforma ou rehabilitación, outro tipo de activos fixos, como bens de equipo e outros activos. Teñen que ser novos, non de primer uso, sino novos, agás no caso de inmuebles. A única excepción que está prevista é que se adquira un establecimento, é dicir, os activos dun establecimento que pechou ou pecharía se non se adquirira para continuar coa actividade. O único suposto no que se admite a adquisición de bens usados, pero dentro deste contexto de adquirir un establecemento, os activos dun establecemento e continuar coa actividade. Non aisladamente comprar activos de segunda mano. Ben, ten que ser activos novos, para cada elemento de investimento cuxo custe sexa igual ou superior a 15.000 euros, ten que haber 3 ofertas de 3 provedores que non estean vinculados entre sí nin coa empresa solicitante. Estes ofertas, presupostos, orzamentos teñen que ter tamén unhas condicións ou características ou datos mínimos que tamén veñen establecidos na convocatoria. É imprescindible a existencia desas 3 ofertas, excepto que non exista no mercado provedores suficientes para alcanzar ese número de 3 por elemento, e iso ten que ser justificado cun breve informe técnico de experto independiente. Da mesma maneira que normalmente se concederá axuda para o menor importe do que veñan as 3 ofertas, se a empresa quere adquirir outro que non é o máis económico, tamén ten que justificar as razóns técnicas polas que resultalle máis ventaxoso
o equipamento que non é máis económico entre as tres propostas. Bueno, pode haber máis de tres propostas, pero non pode haber menos, salvo isto que vos digo, que se acredite que non existen provedores no mercado. Vale, nas axudas de atracción de empresas, a parte da subvención ao investimento, hai outra modalidade que é subvencionar non por investimento, sino por creación de emprego, que o que se subvencionan son os custes de persoal durante 2 anos, pero son para proxectos que conleven unha creación mínima de 25 postos de traballo. 25 postos de traballo UTA, é dicir, jornada completa e contrato indefinido. Nese caso, requírese que exista un investimento asociado a esa creación de emprego, pero non ten que de un mínimo de 100.000 euros, xa non 800.000, como na modalidade de inversión, perdón, de axuda ao investimento. Bueno, en principio, pouco máis podo dicirvos. Tipoloxía de proxectos subvencionables: creación dun novo establecimento, ampliación de capacidade, espera que teño aquí unha chuleta, non me acordo de todo, diversificación da produción, cambio fundamental no proceso global de produción. Neste caso remito-vos tamén ás bases da convocatoria porque explica un pouco o concepto de cada unha destas modalidades. Ben, isto en cuanto a atracción de empresas, no que respecta ás axudas de investimentos, bueno, son para proxectos de menos de 8 ou hasta 800.000 euros de investimento. Hai tamén dúas modalidades, unha que se denomina investimentos empresariais xerais, que pode incluirse calquera tipo de activo fixo de empresa, e despois outra modalidade que é investimento productivo, no que é únicamente para adquisición de bens de equipo ata un máximo de 4. A intensidade de subvención é a mesma, 25-35, a modalidade de concesión tamén. Entón, así, en principio, eu creo que estas son as características principais. Non sei que máis dicirvos así que realmente teña, que non sexa unha cuestión moi de detalle, sabes? Que sexa importante dentro do contexto das axudas. Bueno, son incompatibles con outro tipo de axudas para os mesmos investimentos, para cada elemento de investimento, para os mesmos gastos obxecto do proxecto, bueno, investimentos obxecto do proxecto. Non é subvencionable o IBE, nin o custe de licencias, nin taxas, nin gastos financeiros. As empresas teñen que facer teñen que asumir o 25% do custe do investimento con recursos propios ou con financiación allea, pero que estea exenta de calquera tipo de apoio público. É dicir, en caso de apoio público, por exemplo, con préstamos dunha entidade pública, como pode ser o IGAPE, xunto coa axuda a fondo perdido, non pode superar o 75%. O 25% teñen que asumir indefectiblemente a empresa beneficiaria. Tense que cumprir a condición de PEME. Os investimentos teñen que estar feitos en Galicia, obviamente, creo que eso a empresa ten que ser galega ou ter un centro de traballo en Galicia. Bueno, eu creo que vouno deixar aquí. Vamos deixar paso xa ás preguntas. Perfecto, Fanny. Se queres, sí, vamos lendo as preguntas que están no chat. Vamos a ver, vamos ao principio. Francisco, bueno, pregunta se estas axudas son compatibles con outras axudas de fondos europeos como LEADER. Como, perdón? LEADER, fondos Se LEADER. estas axudas son compatibles con outras axudas de fondos europeos como LEADER.
son absolutamente incompatibles con calquera outra axuda para os mesmos investimentos que se inclúan no proxecto. É dicir, a empresa pode ter axudas líder para outros investimentos que non estean dentro deste proxecto. Os investimentos que inclúan a solicitude non poden ter outro tipo de axuda, son totalmente incompatibles. A outra persoa pregunta se sería subvencionable calquera equipo aínda que non fose maquinaria de produción. Por exemplo, aparellos como unha caldeira que se emprega nunha sala de almacén. Eso ten un pouco que ver con a tipoloxía de proxectos subvencionables, que son creación dun novo establecemento íntegro, é dicir, unha nova instalación dunha empresa que xa está funcionando ou unha empresa de nova creación que comeza a súa actividade. A ampliación da capacidade productiva. Por lo tanto, un investimento que non estea relacionado ou coa creación dun establecemento ou coa ampliación da capacidade productiva ou con unha diversificación da produción ou con un cambio fundamental na produción non é subvencionable. Outra cousa é o o tipo de investimento, é dicir, son subvencionables. Iba a decir prácticamente non todos, pero casi todos os conceptos que dentro das contas contables da empresa están no apartado de inmobilizado, case todos. Coa excepción dos vehículos externos e algunha outra cousa máis, pero en principio sí. Pero esa pregunta ten máis que ver coa tipoloxía do proxecto que quera presentar a empresa que co tipo de activo. Perfecto. Hai outra persoa que pregunta que documentación é obrigatoria presentar na solicitude e por cal se anularía a solicitude en caso de non presentala. Bueno, eso non me acordo en cal das dúas convocatorias está, si na de atracción ou na de Inviste. A ver, anularíase a solicitude se está o formulario en blanco, por exemplo, se non está cuberto, porque eso é imprescindible, vale? A declaración de PEME, bueno, porque está incluída dentro do propio formulario. Basicamente, nada máis. É dicir, se xunto coa solicitude non se aporta unha información mínima que permita coñecer o proxecto, esa solicitude anularíase. É dicir, arquivaríase sen máis trámite porque, bueno, é que non se pode dicir, non hai datos para traballar con ela. Pero esa condición está só en unha das dúas convocatorias. Como non teño as bases de diante, non sei agora mesmo cal é, se está en Inviste ou está en Atracción. Están chegando bastantes preguntas, polo que recordo que se non respondemos a todas, gardámolas e respondémolas todas por escrito a través do correo. Enviarémosvolas coas respostas, vale? Digo porque están chegando moitísimas e non nos vai dar tempo a respondelas a todas, entón vou seleccionar algunhas. As Por exemplo, unha persoa... Perdona? Non, nada, é que nos pisamos. Si Ah. Bueno, hai unha persoa que pregunta relacionado coas axudas a proxectos de investimento empresarial se podería facer a solicitude unha persoa física que aínda non ten constituída a SL e presentar posteriormente a escritura de constitución. A ver, a axuda é para empresas constituídas, non para empresas en constitución. Si presenta a solicitude unha persoa física que aínda non se deu de alta como autónomo, ten que entender que está asumindo que todas as declaracións, compromisos e obrigas que asume as ten que asumir como autónomo, vale? E unha vez concedida a axuda, sí que podería solicitar o cambio de titularidade, pero o cambio de titularidade ten que ter bastantes requisitos. Primeiro,
Si está a nome dunha persoa física, esa persoa física de alguna maneira ten que ter unha relación ou vinculación coa empresa a quen lle quere transmitir o proxecto, porque senón non tería ningún sentido. Segundo, esa transmisión, as bases a verdade é que non obrigan a que estea en escritura pública, pero debería de facerse. Debería de facerse. Normalmente, cando se constitúe a empresa, obviamente que a facer unha escritura pública, cando constitúes unha sociedade, xa sexa mercantil ou cooperativa, nesa escritura debería de ser constancia que esa empresa asume a xestión feita por esta persoa física en canto a solicitude desta axuda, incluir a resolución dentro desa escritura e asumir todas as obrigas derivadas de execución, de mantemento, de localización e de todo o que teña que ver con ese proxecto. En principio, podería facerse así, pero o que non está previsto é para empresas e constitución, é dicir, que se poida presentar a nome de Pepita Pérez SL en constitución. Eso sí permitíase en convocatorias anteriores. Nesta non. Vale, outra persoa pregunta que se considera vehículos especiais de transporte externo. Unha furgoneta eléctrica con adaptación á cámara frigorífica para transporte de mercancías refrigeradas entraría en esta ayuda? Non. Os vehículos especiais están recollidos no Regulamento Xeral de Vehículos, agora mesmo non acordo a denominación, e aí ben definido o que é un vehículo especial. Basicamente, por entendernos, un vehículo especial ven ser unha maquinaria autopropulsada, unha maquinaria con rodas que se pode desplazar por unha carretera e maquinaria agrícola. Tipo, por exemplo, un hormigonero é un vehículo especial, unha grúa autotransportada é un vehículo especial, pero bueno, os vehículos especiales son os que veñen así no Regulamento de Vehículos. A ver, están chegando bastantes, a verdade. En caso de solicitude da construcción dun inmueble, se deberían presentar las proformas por el importe total, es decir, 3 proformas que engloben proyecto, dirección de obra, obra civil, instalaciones, o en caso de que sean proveedores diferentes, se puede presentar proformas de cada concepto por separado. É que eso depende como vai a facer a empresa. Se yo vai contratar a unha única empresa toda a execución, pois serán 3. E se o vai facer de maneira separada, terán que ser un por cada capítulo da construcción. A ver, No caso de perdade que obras, estou... perdón, Andrea, no caso de obras son 40.000 euros, non 15.000, É dicir, o importe mínimo polo que se exixe a presentación de 3 ofertas son 15.000 para bens e servizos. E no caso de obras son 40.000. E outra persoa pregunta que antigüedade hai que ter como autónomos de mínima ou máxima. Ningunha. Na axuda de atracción de empresas, se presentas a oferta dun proveedor concreto e a posteriori tes que cambialo polo motivo que sexa, estaría permitido. Estaría permitido, pero ten que comunicalo. Unha vez concedida a axuda. Porque as solicitudes, unha vez presentadas, non se poden modificar. As modificacións que se permiten que están establecidas nas bases son sobre unha resolución de concesión, non sobre unha solicitude de axuda. Se quere cambiar o proveedor, unha vez que se lle conceda a axuda, o notifica. E, en principio, non tería por que haber problema. Sobre a axuda para a atracción de empresas, pode entrar arreglos de fachadas, interiores, rehabilitación de nave da empresa? Da empresa onde está facendo a súa actividade. Se incrementa a produtividade, sí, se non. É dicir, é o que intentaba decir un pouco antes, non se trata solamente
do concepto do activo, senón que ten que estar relacionado con unha tipoloxía de proxecto subvencionable. Simplemente arranxar a nave, se eso non influe na actividade da empresa nin incrementa a súa productividade, non sería subvencionable. Otra persona pregunta si la compra del local puede ser posterior a la fecha de la solicitud de la ayuda. A ver, a compra do local para qué? Perdón. A ver, explícome. Nestas axudas, que efectivamente está ben a pregunta, porque antes olvideime, hai que ter en conta que se chama efecto incentivador, vale? De tal maneira que non pode ser subvencionable un proxecto que xa estea comenzado no momento no que se presenta a solicitude de axuda. E por comezado, non solamente é que o investimento este facturado e pagado, sino que non estea contratado nin comprometido en firme. Por exemplo, que non haxe un pedido, que non haxe un contrato. Se existe eso, algún compromiso en firme sobre algún dos obxectos ou algún dos elementos do proxecto de inversión, non é que se retire ese elemento, é que non se subvenciona nada do proxecto, cae enteiro. Entón, a compra dun local despois da solicitude, se o quere incluir como concepto subvencionable, inevitablemente ten que comprarlo despois da solicitude, porque senón non se lle subvenciona. Eso ten, bueno, a raíz desto ven tamén é conveniente neste momento falar das presolicitudes. Nas convocatorias de axudas de Inviste do ano pasado estableceuse un novo sistema que era un rexistro de presolicitudes. Con eso o que se pretendía é aquelas empresas que unha vez pechada as solicitudes, o prazo de solicitudes da convocatoria do ano 2023, porque no 24 non hubo este tipo de axudas, abriuse un rexistro de presolicitudes para aquelas empresas que tiveran necesidade de acometer un investimento de maneira inmediata, non perderan a posibilidade de obter unha axuda por culpa da aplicación do efecto incentivador e tampouco tiveran que esperar a apertura dunha nova convocatoria para poder solicitar unha axuda. Entón, estas empresas que quixeran facer un investimento inmediatamente podían presentar unha solicitude para un proxecto, definindo o proxecto, acompañando os orzamentos, porque os orzamentos, ofertas, presupostos, teñen que ser sempre anteriores á contratación, é dicir, á execución e á realización do investimento. Non pode ser posteriores. Presentaba a presolicitude, tiñas 3 ofertas, ia facendo o investimento, pero iso non é unha concesión de axuda, iso é unha presolicitude. Agora o que ten que facer nesta convocatoria é reiterada presentando unha solicitude formal en firme nesta convocatoria, vale? Facendo referencia a que ten unha presolicitude feita e que xa ten o investimento efectuado. Vale? Eso non significa que teña que presentar agora as facturas, porque é unha solicitude, pero non é un proxecto aprobado. Unha vez que este aprobado, xa se lle indicará un prazo de execución e un prazo de xustificación e nese momento presentaría as facturas definitivas, pero hai no que saber para indicarlle na resolución de concesión a data de inicio do proxecto, que será a data da presolicitude e a data fin. Porque se non é así, a data de inicio indefectiblemente será a data de presentación da solicitude. Vale? Hay otra persona un pouco relacionada con este tema que pregunta se se presenta unha solicitud cun investimento previsto, se concede, pero finalmente non se pode asumir, pódese renunciar a esta axuda? Ten algunha implicación? Non, non ten ningunha aplicación. A renuncia é un dereito que ten o beneficiario a renunciar á axuda, incluso sen dar ningunha explicación. Pode renunciar, pode reducir o investimento dentro dos límites tamén que permitan as bases, pero sí, o sea, se pregunta pola renuncia, pode renunciar en calquera momento. Pode desistir da solicitude unha vez presentada antes de ter a resolución, e se ten unha resolución de concesión, pode renunciar en calquera momento.
Vale. Nas axudas de investimentos entraría unha instalación de climatización para unhas oficinas e sala de exposición para unha empresa de venta de maquinaria. Está relacionado a ver, eso é obra civil, entendo que estás falando dunha instalación de climatización, Para unhas oficinas e sala de exposición para unha empresa de venta de maquinaria. A ver, volvo a dicir o mismo de antes. Si ou non depende da tipoloxía de proxecto. Hai ampliación de capacidade productiva? Se é así, podería ser. Se non, non. Independentemente de que de por sí sexan conceptos subvencionables. Pero se non hai unha tipoloxía de proxecto subvencionable, non. Vale, pois se vos parece, imos deixalo aquí. A todas as preguntas que non responderémolas por escrito e enviámosvolas ao correo. Tamén vexo que hai preguntas relacionadas con outras axudas. Temos unha programación de webinarios de o que queda de mes e do mes de febreiro, que vos deixo o enlace no chat, e aí podedes ver todos os webinarios que temos programados, para que poidades saber que preguntades tamén pola subvención de IA 360, tamén temos un webinario específico para esa e para outras que estades a preguntar. Entón, deixo vos aí o enlace, a páxina da Oficina Económica de Galicia na parte de actualidade e eventos, vale? Vale, pois ímolo deixar aquí, respondemos todas estas preguntas que quedaron sen responder en directo a través do correo. E nada, moitísimas grazas por participar, moitas grazas Ángeles, Fanny, por participar no webinario, e vémonos no seguinte.